A actuación levada a cabo polo Goberno local no polígono do Salnés pon fin aos problemas que se viñan detectando dende hai tempo na rede de saneamento da zona. Segundo explican dende o Goberno local, o problema radicaba nun cruzamento de tubaxes no propio polígono, o que estaba a ocasionar verteduras de refugallos. O Concello de Ribadumia estaba vertendo mal, recollía os residuos das distintas empresas, pero por un error que se viña producindo ano tras ano, evidentemente vertíamos dunha maneira incorrecta. O Concello de Ribadumia está comprometido co medio ambiente e, polo tanto, decidimos levar a cabo esta actuación dunha forma e dunha maneira inmediata. Segundo apunta o rexedor, o Concello ten obriga de dar exemplo ás empresas e á cidadanía sobre a necesidade de respectar a contorna. Sería injusto que se lle exixise ás empresas e aos veciños que vertisen correctamente e o propio Concello que estea vertendo dunha maneira incorrecta como se fixeron durante todos estes anos. As verteduras ao río Umia veñense detectando dende hai anos. Segundo o Executivo local, con estes traballos que acaban de rematar, ponse solución a un vello problema que o anterior equipo de goberno non soubo resolver. Os traballos leváronse a cabo por empregados municipais e tivo un custo duns 3.000 euros.